Bueno, pois pouco aquí estamos en familia para quen todos conocen a Roberto Mera, o sea que pouca presentación da persona máis importante de todo é que te contareas, e que non é pouco. E aparte deso abogado, e aparte deso pois licenciado da Administración de Políticas e Administración Pública, unha persona vencellada a loita municipal durante moitos anos, e durante moitos anos a loita política deste país, e fundamentalmente eu penso que o amor polo país, empezando por Pontareas e acabando polo mundo, quero dicir que o país é iso, non? É unha ledicia para min presentar un libro de memoria, o sea, un libro máis de memoria, e agradecerlle á editorial Belagua tamén a publicación, e a Roberto o traballo de 11 anos, que se di pronto, 11 anos investigando para sacar, digamos, o que é este libro, que é unha delicia de lelo. Eu tiña medo que non me dera tempo a lelo cando me mandou, e a verdade que o li nunha tarde inteira dun tirón, o sea que foi ben. E que ademais me trouxo moitas lembranzas de outros traballos que eu fixera relacionado con eso. Comentaba de fai un rato, por exemplo, que nun dos barcos, o primeiro dos barcos que chega a México, que parece que é o Ipanema, non? Pois nese barco vai un ourensán que é fillo do que fora o último alcalde da Ponte, Justo se chamaba, e curiosamente é o único exiliado español en México que figura como profesión futbolista. O sea, é unha curiosidade da historia. El fora fuxir bueno, estuve en Barcelona nas Olimpiadas Antifascistas, e despois estuvo nos campos de concentración, e despois estuvo en México. Bueno, e pensaba falarnos de cousas que xa sabedes, entón xa non me das conta da memoria, da importancia da memoria e de todo aquilo que chaman os marcos da memoria, e a importancia da memoria como constitutivo, constituyente do presente, que a memoria é un acto de presente, que a importancia que ten a publicación deste tipo de libros, máis algo da historia dos motivos que teña o autor para facelo, non? Ti dis que é reconstruir unha vida que foi apagada, e que durante tantos anos de silencio pasou, que eu penso que non é un silencio, é un olvido voluntario por parte dunha xeración inteira ou de dúas xeracións, e el mismo vive o proceso e o explica no libro, non? O sea, como redescubre a figura neste caso do parente, do tío avó, me parece que é tío bisavó, e como eso embarca nun proceso de investigación durante moitos anos para descubrir a figura desta, non? O sea, en este caso é un persoeiro importante que ten unha relevancia política e social importante, e que ten, digamos, o elemento engadito do seu labor humanitaria e da súa labor de atención, digamos, ao exilio e polo posto que desempeña dentro do que o sere, vamos, o seu momento, non? Bueno, aí entrecrúzanse moitas historias e moitas non se contan no libro, e sería bo, digamos, en algún momento contextualizalas. Eu non vou facer, non vou estender moito, non? É o enfrentamento que se dá desde o final da guerra entre Negrín e Prieto polo control, digamos, das finanzas no exilio, non? O exilio, o goberno no exilio consigue reter unha cantidad que se cifra aproximadamente nos 2.000 millóns de francos naquel momento. Moitos deses activos están inmovilizados, non se poden utilizar. Unha parte vai no que se chama o Tesouro do Vita, que se fai Prieto con el, e funda digamos, un organismo específico que é o Jare, non? E por outro lado está digamos, a xente de Negrín, que entre eles está o protagonista da historia. E isto sería bo explicarlo en algún momento no contexto do libro, se non se entende moi ben a veces este papel, non? Eu, revisando algúns testemunhas vascas do goberno vasco no exilio e toda esa historia, siguen atribuindo a Prieto, por exemplo, o último dos barcos, cousa que é dubidosa, non? Cando menos, non?
Eu, por exemplo, boto en falta no libro tamén unha primeira parte explicando a constitución da personaxe, non? Non é casual que esta persona xoga o papel que despois desenvolve de un xeito tan brillante, non? É un home feito a si mesmo, evidentemente, me parece que estudiou no seminario en Tui, non? Consigue, pois, ser un empresario de éxito, digamos, ten unha empresa de importación e exportación de ovos con Portugal, cousa que lle vai servir despois da axuda nos últimos anos para conseguir visados e toda esa cuestión, pero sobre todo porque é onde se constituye unha personalidade determinada. El, por o que vexo no libro e por o que li en algúns outros, digamos, libros, actúa moitas veces ao marxen das institucións, digamos, tanto de Prieto como de Negrín, para actuar directamente en beneficio dos exiliados. A polémica naquel momento era si parte deses fondos había que reservarlos para manter as institucións do goberno no exilio, de cara ao futuro regreso ao país, ou se había que adicalos aos digamos, exiliados. Hai que ter en conta que estamos falando de alrededor de medio millón de exiliados en Francia nos primeiros anos da posguerra, nunha situación penosísima, moi ben, campos de concentración ou as condicións infrahumanas, e un pequeno grupo que si consigue, digamos, saírse dos campos de concentración porque tiñan recursos propios ou ben porque se alistaron o que se chaman os batallóns de traballadores voluntarios, que non eran voluntarios ni nada, era unha forma de escapar, digamos, desa situación. E nese contexto é onde xurde a veces actuacións individuales por parte, digamos, de Alejandro, e enfrentándose directamente, digamos, o galimatías que era en aquel momento, digamos, as institucións de auxilio refugiados, donde a los distintos partidos políticos trataban de obter os cupos correspondientes para o exilio, pola vía dos barcos ou tamén pola vía de outras apoitas fuxidas. Bueno, neste contexto onde el actúa con uns criterios propios e a veces, digamos, contrarios incluso aos propios organismos, e iso consigue salvar moita xente que de outra forma se hubiera quedado fora. Así como, digamos, relatos emotivos que aparecen no libro e que echaron moita atención, un dos primeiros barcos nestes precisamente do Ipanema, por exemplo, onde van galegos e cando pasan diante de Fisterra fan un manifesto que lanzan unha botella ao mar e cantan o himno galego, e conmove, digamos, a toda a tripulación do barco de unha forma moi especial. Bueno, pues todo este tipo de relatos se construye un personaxe determinado, con unha atención moi determinada, e así como anécdota, a mí me lembrou, sobre todo o último capítulo, cando fala do viaxe famoso a Dakar e despois a Casablanca, a propia película de Casablanca, e ten moitas connotacións ca película, moitísimas, non? Parte dos que consiguen salvarse digamos, da Gestapo e da policía franquista, que actuaba tamén ali, que saqueou parte das maletas dos viaxeiros que iban no barco este, que acabou en Dakar e despois acabaron en Casablanca, e a toda a loita por obter os visados en Casablanca é o que se conta no trasfondo da película de Casablanca, que non é casualidade, é dicir, a referencia na película, por exemplo, é que o protagonista de Casablanca ven de estar na Guerra Civil Española, o tempo conta ali, a maioría destos guionistas, os tres guionistas da película de Casablanca son xudeus, que teñen relación con xudeus que viaxaron nese barco. Entonces, as concordancias que aparecen entre o relato de que é a Priscila Real que conta Roberto no libro e digamos o que é o trasfondo da película de Casablanca é moi curioso, é dicir, se pode volver a ver a película de Casablanca con outros ollos e lembrarnos, digamos, a xente que estuvo ali, parte dos cuales eran exiliados españoles, pero unha parte importante eran xudeos procedentes de toda Europa, foron os que conseguiron salvarse. Bueno, pois eu invito a ler o libro porque é unha delicia e porque eu despalir de pasar
unha tarde maravillosa como pasei eu sempre teño unha certa desconfianza dos libros dos amigos, non? O sea, porque chegada a unha edad os amigos só todos se lle volven ou facer viño ou escribir libros, non? E entón hai un problema, que non é que escriban, me parece moi ben, ni que fagan pillo, o problema é que queren que o bebas e que os leves. Eso xa é máis complicado. Neste caso, pois, foi unha fortuna, digamos, ter que lelo, porque foi un disfrute e un goce dunha tarde inteira co libro de Roberto. E, pois, con eso, pois, que contén a historia que é o protagonista. Moitas gracias, David. Bueno, había xente xa que me dixera que o libro se leía máis ou menos rápido, ameno, e xa últimamente era creíble porque xa non somos de 100 amigos, non decía xente que decía seguir moito, pero xa que se lera nunha tarde, non sei que xa non escoitar ainda ata agora, xa me parece un récord, non? Pero bueno, alegro-me que che gustara e que ademais fora do lado de ler, sobre todo por pouco tempo que che demos para poder preparar esta presentación, non? Bueno, eu sempre antes de dicir estas presentacións que escribir este libro para mí foi o máis importante que fixe na miña vida, ata agora, polo menos. Non o feito de escribir un libro, que é a primeira vez que o fago e tamén algo novidoso para mí, sino o feito de alguma maneira, resucitar, non, o meu tío bisavó, porque realmente o traballo que fixe non só a publicación, que xa como o culmen de todo un proceso, sino o traballo de investigación, ir atopando toda a información que atopei, darlle forma de toda a investigación e logo darlle forma de libro, foi un proceso de resurrección, non? De alguén que estaba morto no sentido máis de fondo literal da palabra, non? Realmente estaba totalmente esquecido, sigue a día de hoxe, ahora, pues, a través desta iniciativa, pues, se vai empezando a popularizar e a coñecer o seu nome e a súa actuación, sobre todo nos anos 36, pero era incluso bastante descoñecido na familia, non? Era coñecido desde o punto de vista familiar, afectivo familiar, pero non respecto ao que fora a súa trayectoria, sobre todo a de despois do 36. Eu xa desde moi pequeno, e desta maneira explico un pouco por que onde surdiu, non? A posibilidade e logo a necesidade de rescatar do esquecemento a Alejandro Viana, xa desde pequeno na casa do meu avó, que era o seu sobrinho, carnal, sí que muchas veces se comentaba así, medio en broma, medio con certo orgullo, que tiveramos un tío, que era o tío Alejandro, que como lle chamábamos avó, lógicamente, o tío Alejandro, que fora deputado e que morrera en México, non? E eu, esa información a tivemos todos, non? Os irmáns, toda a vida, o irmán pequeno se lle puxo Alejandro en memoria do famoso tío Alejandro, e na familia había máis Alejandros, que tamén era por ese motivo, non? Non era que era moi apreciado, moi querido para deputado, entón se presumía un pouco de ser, non? Que un deputado na familia, e que morrera en México. Eu, incluso cando xa empecé a ter un pouco de conciencia de certas cousas, como soube tamén como avó fora a guerra no bando de Franco, daquela tampouco sabía que non se escollía bando na guerra no ano 36 en Ponteareas, pois dixen, bueno, o tío este que tanto luchou e tal, pois debe ser da onda no meu avó que deben tirar máis ben por ese lado, non? E despois de moitos anos, de casualidade, pois moitas veces todo o que é a memoria, a recuperación e a restauración da memoria de muitas persoas surde por pura casualidade e a máis do voluntarismo de moita xente a título particular. Depois de moitos anos, pues un día xa tiña 30 anos, non sei, o sea que non estou por un rapaz, pero, bueno, de repente se me veu a cabeza de ecuación e dixen, vamos a ver, deputado en México, si foi que foi para México polo exilio, eu tería tamén familia en México, tamén México en América, en diferentes países por cuestión de migración, tampouco lle daba xente por día. Case os datos dixen, en México así que se exiliou, en México lle era deputado republicano. Dixen, a mí mesmo preguntei, e eu preguntei tamén ao meu avó que me confirmou, dixo, sí, foi deputado republicano, tal, tivo que escapar, e agora en México. E entón o meu avó sacou algúns papéis que tiña aí guardados nunha cartafol, un recorte de unha pequena reportaxe no Foro de Vigo dos anos 90, donde falaban de sobre todo da época de o que fora a súa vida en Vigo, no primeiro e terceiro século XX, e algo comentaban tamén do que fixera despois do 36, en concreto en Francia, o frente do servizo de evacuación de republicanos e o seu labor humanitario de forma moi vaga, máis por referenzas casi non documentadas, sino orais, non? Por parte do autor desa reportaxe. Tiña unha foto tamén que ainda conservaba de Alejandro Viana,
e algunhas cousas manuscritas que tiña él tamén, mecanografiadas, que anotaran nunha ocasión porque vinte pedir algúns datos para unha revista ou tal sobre o seu tiro, non? Pero con iso xa foi suficiente para decir, bueno, aquí hai motivos de abondo como para profundizar e indagar e saber máis, non? E a partir de aí xa empezou outra investigación que, bueno, durou de 12 anos a efectos de ter material para xa redactar un traballo de investigación, porque a investigación continúa e eu creo que non se vai acabar nunca, porque destas cuestións, e sobre todo cando é unha persoa que deixou un carastro documental tan extraordinario como a él, siguen aparecendo cousas a día de hoxe, non? Pero empecé o traballo de investigación primeiro coas fontes orais, lógicamente, porque xa estamos falando de principios dos anos 2000, e de feito cando empezou a fazer o traballo empezou a descubrir, e hoxe en día descubre tamén de xente que xa morrera nos anos 90, e a veces pues, lamentei, non? Chegar un pouco tarde, porque podía ter entrevistado e falado con xente que o coñecera, pero que xa nese momento xa falecera, non? Ainda así, bueno, recabei bastante información ainda no ámbito da súa familia, sobre todo 36 para atrás, porque todos os seus descendentes que son sobriños, porque non tivo descendencia directa, todos eran moi novos cando se cruzou o golpe de Estado, e por lo tanto tamén os recordos que tiñan eran moi limitados por idade e fingidos basicamente do 36 para atrás. De aí en adiante, pues, todo o que recordan dele, correspondencia, pero de cuestiones de índole familiar, porque a veces a correspondencia censurada, e aí obviamente non se falaba de nada. E el guardou en México, co cal aí tamén non quedara un legado de información moi salientante. Pero é tanto que si me permitiu conseguir materiais de moito valor, por exemplo, fotografías, e iso tamén dá un pouco mostra dese esquecemento, ¿no? Que incluso no ámbito familiar a veces non por estigmatización, incluso, ¿no? de feito de ter sido exiliado ou represaliado, falando unha ocasión con unha sobrinha política del, cando soubo que estaba investigando sobre a súa vida e que quería, bueno, facer unha biografía sobre Diana, que necesita fotos, me di que sí, que ten un álbum de fotos, e pido si permite facer copias, e cois me di, non, vouche mandar o álbum, quédate ti co álbum, lo que tiña interese, porque aquí na casa isto está nun fallado e calquera día isto tiran, porque aquí non lle interesa a ninguén, son unha xolla de álbum de fotos con 40 ou 50 fotos dos anos 10 ata os anos 50 de Alejandro Viana, non? Logo a partir de aí xa toda outra investigación en moitísimos arquivos a nivel do Estado, en Galicia, en Portugal, en Francia, en México, a nivel hemerográfico, pois moitísima información. Claro, fixe o traballo dende que nace en 1877 ata que morre en 1952, e aí a cantidad de información tanto en arquivos, en hemerotecas, moita información tamén en libros de exiliados, en memorias de exiliados, tanto de exiliados recoñecidos como persoas máis anónimas que chegaran a América, pues escribían a súa propia experiencia, a súa vivencia en Francia, como chegaran a América, e moitas veces, pois, ao contar a súa propia historia vital, pois, falaban de Alejandro Viana e do encontro que tiveran con él, de lo que significara Viana na súa saída de Francia, etc. Non? Realmente a información apareceu e sigue aparecendo por fontes do máis dispares como se pode imaginar, e a nivel de arquivos tamén, infinidad de arquivos, bibliografía, etc. ¿no? Bueno, incluso desde esa perspectiva de la variedad de fontes, é curioso porque a medida que iba avanzando iba tomando conciencia como que era como se estuviera facendo un puzzle, ¿no? Donde a veces ibas poniendo pezas e dicías, aquí falta unha peza, ¿no? Pero a fortuna que tiña que logo me aparecía esa peza, ¿no? E realmente non me quedou ninguna lagoa. Eso quer dizer que non haxa cosas que ainda poden aparecer no futuro e que amplíen, ¿no? O que hai, pero non hai ningún punto escuro relevante en todo o que se conta aquí, incluso do anterior ano 1936. Tanto é así que a veces, incluso aquí se pode percibir no libro, sobre todo nos capítulos finais, xa cando é a invasión dos nazis en Francia, como todo o que se vai reconstruindo vai combinando dende correspondencia, documentos oficiais, o que aparece en un libro de un exiliado que foi nese barco e conta algo donde tamén fala de Viana. Entón, realmente se un se vai fixando nas fontes, son variadísimas e normalmente son exclusivas, porque o único que teño de información sobre tal cousa é esa fonte, non hai outra que veña, digamos, a aportar a mesma información, non? E no tema dos libros é curioso, porque, por exemplo, no ano 40, cando ele escapa de París a Burdeos, cando xa os alemanes están entrando na capital francesa,
aí tiña unha certa lagoa porque sabía que logo intentara secuestrar a Gestapo, pero non sabía que pasara durante as semanas anteriores ali en Burdeos, ¿no? E aportou un libro dun exiliado que era Ramón López Barrantes, que era presidente do Banco Exterior de Crédito de España, que conta nas súas memorias que chega a Burdeos, que vai ás oficinas do SELE, que se encontra con Viana e explica con moito luxo de detalles todo o que son as conversas que ten con Viana, incluso pon, digamos, en boca de Viana o que Viana lle di, e donde aporta muchísima información que vai incluso máis alá do que eran as necesidades que tiña él en concreto, donde aparece moita máis información que ilustra todo ese momento dramático e épico, non? Dese libro, non? Bueno, ainda hoxe en día, decía antes que me siguen aparecendo cousas. Eu no ano 2010 máis ou menos decido coñer e todo ese material que eran xa miles e miles de documentos e de referenzas, decido empezar a darlle forma de redactalas, entre outras cosas para poder darlle unha boa visión global e lerlle todo ese traballo do seu querido tío, que a maior parte da información a descoñecida, toda que fui eu atopando. Claro, era un traballo inmenso, non? Desde o punto de vista cuantitativo, a día de hoxe, pois, estou metendo unhas 160 páxinas máis ou menos. Ese traballo pasado a este formato serían 1600 páxinas, que sería toda a súa vida, desde o momento estou desde o ano 36 en adiante. Pero bueno, unha vez que acabei ese traballo, nos anos seguintes seguiu-me aparecendo información, alguna está incorporada aquí ao libro porque é relevante para o libro, outra non está aí, pero bueno, e sigue aparecendo, en este me aparecen máis cousas. Hai uns anos, creo que bastante rechamante de como efectivamente o rastro dele é bastante sorprendente, non? Todo o que deixou por aí. Hoxe en día, afortunadamente, con todos os avances tecnolóxicos que está vendo, a digitalización de muitísimos documentos, arquivos públicos e privados, permite hoxe en día acceder con máis facilidade aos investigadores a cousas que antes, primeiro, era máis complexo, tienes que ir a un arquivo, saber máis ou menos que fondos había nese arquivo, buscarlos pois, en base aos índices e por as pistas que podías ter. Hoxe en día, pois, con búsquedas podes atopar cousas incluso insospeitadas, non? A mí me pasa con frecuencia, pero aí xa me pasou con algo moi sorprendente, que foi que facendo unha búsqueda que fago periódicamente, de repente me aparecen 30 cartas de Alejandro Viana dos anos 30 a Bernardino Machado, que fora presidente da República Portuguesa, que se exiliara a Galicia coa ditadura de Salazar. Eu non tiña máis mínima idea de que tiña relación, sabía que debe tirar moita relación con Portugal, vivía parte do ano en Portugal, tiña moitísimas relacións políticas e económicas con Portugal, pero non tiña ni idea de que tiña relación con este home. A mí ocasión me podría ter ido o arquivo, perdón, a Fundación Mario Soares, o arquivo Bernardino Machado, pero onde estaba esa documentación, pero non tiña ninguna pista como para facer esa indagación. E eran 30 cartas interesantísimas, donde fala de política, donde descubro que ele era o anfitrión en Galicia de Bernardino Machado e de outros exiliados portugueses, os que lle pagaba incluso el o seu aloxamento nas pensións, etc. ¿no? Entón, pois eu decía que isto nunca se acaba, pois me siguen aparecendo cousas e seguro que seguiré descubrindo moita máis información. Bueno, a partir de aí, de ter ese traballo de investigación que é moi denso e que está relatado máis en termos máis académicos, con moita nota a pé de página para, digamos, acreditar de onde sae todo o que se afirma nese traballo. Bueno, xurde tamén a necesidade de darlo a coñecer, non? Que non quede aí simplemente no ámbito da persoal e familiar. Bueno, publiquei algúns artigos en algunas revistas así a nivel local, en Grial tamén, en unha cuestión así como conocida, pero había que, evidentemente, intentar escribir un libro para intentar divulgar a figura de Alejandro Viana. E aí me atopo con dos retos, non? Aquí é bastante complicado para mí. Un era resumir ese traballo e outro era darle un estilo que fose o máis ameno posible, non? O máis entretido, que non fora un libro final, primeiro, pues, unhas dimensións que xa tocan para atrás a calquera, e segundo, que incluso para empezar a lelo, pues, as 10 páxinas, digamos, todo isto solo para que lle interese moito este asunto, ou algún investigador que está buscando cosas e que non pode valer ese traballo. Eu quería evitar iso, e entón, o primeiro é, como digo, intentar resumir o libro, non? Bueno, para resumilo é algo, digamos, doloroso, non? Porque, claro, además da cuestión afectiva que che une o personaxe, cada vez que vas recontando, digamos, que esa sensación de que estás privando a xente de saber cousas interesantes sobre o personaxe, non? Pero, bueno, vou facer aí un
un sobreesforzo de recortar para que quedaran unhas dimensións cuantitativas asequibles como é, neste caso, o libro de 260 páxinas que se leen unha tarde, non? Pues, sobre todo, pues, que tenéis a capacidade de poderlo con tanta rapidez. Pero, ademais disso, había que darle, como digo, un estilo que fose máis ameno, non? É certo que ese sofremento, en fin, non sei, aquí se perde muitísima información que a mí tamén me parece igual de interesante, suprímolo ou resolvímolo coa iniciativa de crear unha página web que falaremos agora tamén, que permite pues, que quen teña máis afán de coñecer e de saber pues, poder acceder ao traballo de investigación ou investigadores que están facendo traballo sobre outros personaxes ou sea, pues, poder ter aí todo ese traballo máis académico, ¿no? E logo viene, como digo, o reto de darlle outro estilo. Eu, a verdade que de estilo literario, cero, non me digo a facer demandas e notas de prensa e cosas así, pero escribir un libro, pues non era unha cuestión para mí, a priori pensase que para ser doado, ni moito menos. E ao final se resultou un libro entretido, ameno, ou por menos que non é unha biografía a uso, densa, aburrida, non é tanto mérito meu, sino que foi a sorte que tive cos materiais que atopei sobre a vida de Alejandro Viana e en concreto desta etapa do 36 en adiante, non? Cando me estaba dándolle voltas de como fago eu para que isto non sexa aburrido, non? Non sabía moi ben como facer, o que estilo darlle, e de repente caí na conta e dixe, o que tengo que facer é falar o menos posible e poñer a falar os personaxes, poñer a falar os protagonistas, non? E, por tanto, recurrir aos textos literais de maneira tamén reducida e imprescindible, non ponendo grandes tochos de información literal, e ir encaixando un pouco todas esas pezas con unha, digamos, unha liña narrativa que lle dé coherencia a todos os materiais, coa sorte, ademais, de que a xente nesa época, pois, escribía de outro xeito moi diferente como escribimos hoxe en día, teñan esa forma de escribir máis literaria, non? Si se pode decir así, ou máis solemne, coidando moito máis o vocabulario, e entón dice, bueno, pues, xa parece un libro casi de literatura, non? Unha novela, porque además como a máis dos materiais, como unha historia épica de por sí, unha historia dramática e tráxica para quen a viviu naquele momento, ahora xa a distancia do tempo, sabendo como rematou, pois ten ese punto épico e de aventura casi de película, non? Entón, bueno, o que fixen foi, como digo, reproducir moitísimos documentos textuais, moita correspondencia que fai que por momentos parece que hai como diálogos, non? Como se fora unha novela onde fala un, responde outro, e donde eu procuro pasar desapercibido e en vez de estar explicando o que pasou, pues simplemente que expliquen eles, non? Eu creo que iso é o que lle dá bastante dinamismo ao libro, como digo, porque tiene unha sorte para esas materias con esas características. Todo o que está no libro está documentado, pero eso sí, para que non folla lenta a súa lectura, a pé de página únicamente se citan aquelas cosas que son literais. Logo hai cosas que afirmo eu, que tamén están documentadas, pero non quixemos, digamos, facer tedioso a base de poner moitos pés de página, pero todo o que se pon, todo documentado, non tomei ninguna referencia artística, ni siquiera cando podes ver mellor que hai unhas referencias que poden parecer, non? Hai unha parte do libro cando está en Figueres que van a escapar para Francia e digo que era un día soleado, cando collen o coche e teñen uns bombardeos que os obliga a esconderse un bosque e tal. Cando digo que era un día soleado non é unha licencia artística contra tomada, de que a fonte oral de onde eu saco a información dese episodio, que unha muller que viviu con eles durante a guerra e que marcha con eles, uns testimonios orales que están ademais en YouTube disponibles para todo o mundo, e porque eu tamén tiña a oportunidade de falar personalmente, porque xa morreu hai uns anos, pois o contaba así, se acordaba perfectamente que sería un día soleado, así que eu poño que conta, que él sabía do tema, pero non que me está inventando nada, non? Bueno, dicía que o que intentamos facer para evitar que se perdera toda esa información que estea disponible e que para que esa información estea disponible facer un libro inasequible, pero que fixemos foi unha página web que é www.alejandroviana.gal, modesta pero moi práctica para xente que lle interesa estas cuestións. Tamén, para min, tamén ten utilidade, permite poñer todas as fotografías e por tanto permite mellor que haxa xente que identifica personaxes que salen en fotos que eu non sei quen son. Creo que divulgar todo isto é moi positivo tamén nese sentido, non? E nese traballo, en toda esa web vai estar en breve, porque non está inaccesible,
o traballo de investigación que estamos ahora actualizando para que quede, digamos, coherente tamén co libro, na estructura, etc. ¿no? Pero aí vai estar disponible para calquera persoa que quera profundizar ou simplemente investigar isto. Bueno, aquí teño así alguna cosa simplemente por ilustrar, facer máis ameno isto. Alguns dos documentos, non, que estes son, por exemplo, as cartas que parábamos a Bernardino Machado, son anteriores ao 36, as cartas estas que atopei que me decía ese arquivo. Esta é unha carta, por exemplo, de Alexandre Bóveda. El, toda a súa relación con persoas, moitas delas moi coñecidas e que nos sonan a todo o mundo, e curiosamente tamén chama a atención, non, que fora, a pesar que non se sabía, a maior parte sempre, incluso xente que está bastante metida na memoria histórica, pois nunca escoitara falar deles, ni siquiera moi apellido, non? Pois estos son informacións dos anos 20, cando en Vigo era un personaxe moi sobranceiro da vida política, social, e a moita relación con Portugal, como falamos antes, que se parece organizando un partido benéfico entre o centro do Porto para regalar cartos para un sanatorio en Portugal, unha entrevista do pueblo gallego, cando candidato a deputado no ano 33. Aquí temos unha carta tamén onde pide que se nomee Amado Garra, que era un agrarista moi conhecido, un dos principais agraristas na zona de Vigo e no Condado, o presidente das Cortes. Bueno, isto é unha documentación de cando na Guerra Civil dous fillos de un sobrinho del quedan orfos porque o pai morre, era tenente médico no exército republicano, morre en combate e ten que asumir a tutela deles. Esta é unha ficha modelo do SER, do Servicio de Evacuación, onde el foi o director xeral. Aquí temos unha ficha de filiación, miles das que manexaba o servicio, cos datos dos refugiados para poder atendelos, darles a atención que poden necesitar ou evacualos a través das expedicións colectivas en barco. Esta é unha das miles de cartas de Elena que atopei en diferentes arquivos, do PNV en Bilbao, na Administración Xeral en Alcalá de Henares, bueno, muchísimos sitios, pero está moi dispersa a documentación do exilio. Isto é... Estas son as declaracións das que se fai con un xornal, unha declaración que fai Diana en Francia, cando era director do SERE, cando teñen problemas cos autoridades francesas, cos autoridades judiciais, policiais. Todo eso se explica no libro, obviamente. Isto é unha postal, por exemplo, que envía a súa irmán cando xa está en Burdeos, depois de escapar dende París, simplemente para darlle conta de onde está e pouco máis, porque mirades unha postal censurada, unha censura militar. Isto é unha carta xa del nese periplo por África que mandan dende Marrocos cando están facendo as gestións para intentar escapar. Isto é unha carta dirigida a Pablo de Azcárate, que era o embaixador da España Republicana en Londres. Esta é a ficha de inmigración da súa muller cando chega a México. Esta ficha del tamén cando entra como asilado político no país centroamericano. Estas son algunhas das fotos que comentábamos antes, que son da etapa xa en Vigo, a etapa máis inicial, cando era máis novo. Aquí tamén, coa súa familia, coa súa dona, en Mondariz balneario, muchísimas postales, muchísimas fotos en diferentes balnearios, non? En Mondariz, en Entre os Ríos, en Hidalgo. Isto en Mondariz balneario tamén, bueno, para os que teñen relación contigo, os pode sonar, o que está con a esquerda é o Dr. Corval, que en Vigo ten unha rúa, o Dr. Corval, que era conhecido como médico dos pobres, un personaxe moi importante de Vigo, que tamén teña moito trato, amigo íntimo. Aí está en Mondariz balneario. Isto é un encontro de directivo do Círculo Mercantil, que tamén era directivo do Círculo Mercantil de Vigo e da Coruña. Isto é a corporación municipal que estaba presidida por Gregorio Espino entre o ano 23 e 26, onde ele era teniente alcalde, que está á esquerda, de Gregorio Espino. Isto é un acto tamén nesa época, con Espino, con Carlos Sotelo, que era ministro. Entre os Ríos, en Portugal, como dicía antes, teña moita relación con Portugal, pasaba grandes tempadas en Portugal. Isto en Mallorca, o que está no medio de Amado Garra, o analista tamén de Pontareas, igual que Alejandro Diana, o da esquerda, non sei quen é, a ver se agora consigo de que se poñen a luz estas fotos, a averiguar quen pode ser. Bueno, isto é unha orla dos deputados que saen dirixidos ao Frente Popular en febrero do ano 36. A esquerda no recado están os deputados galegos, que han criado, Saviana abaixo, non puiden ser enfocado, pero bueno, Castelao, que sobradamente recoñecida, a esquerda de Castelao está Sonia Tafal, a esquerda de Diana está Suárez Picallo. Bueno, ese era
o entorno das relacións. El, como digo, pues, formaba parte un pouco de todo ese mundo que é moi coñecido, pero que ele en concreto pues, era un asunto desconocido ata agora. Isto é sempre unha mostra do relevante que era a súa persoa en Vigo. Este é un libro dos anos 30, donde pues, a persoa que fai un traballo sobre a historia política de Vigo da década anterior, e pues, destaca, por exemplo, a figura de con a semblanza en nombre que era Alejandro Viana. E aquí temos fotos xa no exilio, isto xa son en México, e este é unha reproducción de varios pantallazos da página web, donde pues, eso, se pode acceder a súa biografía, diferentes traballos biográficos máis resumidos e completos desde o seu nacemento, e a galería de fotos, imos ir digitalizando e colgando documentos tamén, ademais das fotografías e toda a información sobre as presentacións do libro, non? Bueno, o libro, como dicía antes, empezou no ano 36. Antes dicía David que, claro, que botaban falta. Claro, se metéramos todo o anterior xa non o lerías nunha tarde, pero haría bastante máis tempo, non? Excepto nas primeiras páxinas se intenta contextualizar con unhas cantas pinceladas e cuestións básicas para que a xente, que o lector saiba quen é Alejandro Viana no ano 36, porque no ano 36 Viana xa ten casi 60 anos, non é un rapaz, non? E xa tiña toda unha trayectoria, toda unha bagaxe, pero precisamente polo que tivo en falta, polo que nesta conversación fago máis fincapé se cadra nese período anterior, para que os que asisten ao acto e os que logo decidan ler o libro, pues, digamos, teñan unha visión máis completa e profunda de quen é Viana cando empeza todo ese periplo e toda esa etapa tan trágica e épica, ¿no? da súa vida, ¿no? Él nacera en 1877 en Pontareas, unha familia moi humilde, se marchou para Vigo con 14 anos e non tiña apenas formación. En Vigo, pois, un home feito a si mesmo, como dicimos no vídeo inicial, fórmase no círculo mercantil, moitas da información sabémola porque daquela había ecos de sociedade nos xornais, entón pois aparecen cousas como que sacou sobresaliente en cálculos mercantis, en contabilidade, etc. E ele empeza xa a destacar, de feito xa mandarán para Vigo, para unhas familias adiñeiradas de Ponteareas, porque miraban que o rapaz tiña aptitudes, non? E efectivamente en pouco tempo está xa de conselleiro delegado desa empresa de obras que comentabas ao principio, acaba sendo un dos poucos socios desa sociedade, con que el consigue unha gran fortuna. El se casa con Josefina Dotres, que é de familia catalán, de xente que viñera na época da solegadura e que xa estaba nesa época da conserva. El se fai tamén conserveiro, é directivo da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, é representante dos exportadores do Porto de Vigo nos anos 10, nos anos 20. Era a nivel familiar, como dicía, non tivo fillos, pero xa como unha mostra máis tamén do seu altruismo que o caracteriza tanto na súa etapa antes do 36 como despois, por razóns obvias. El ten que acoller, decide acoller na súa casa a 6 sobrinhos que quedan desamparados cando a súa irmán morre, e digamos que o pai pues, os deixa medio abandonados, aparecen en Pontareas todos descalzos, eso me recorda o meu avó, que era primo deles, e decide acolleros a todos en Vigo, darlles educación, darlles, vamos, unha vida que non soñarían, porque Viana efectivamente era unha persoa moi acomodada desde o punto de vista económico, ainda que nada le regalaran, sino que foi todo conseguido a pulso con súas propias capacidades, ¿no? No ámbito empresarial, pois é promotor do Estadio de Balaídos, é presidente, acaba sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha empresa potente, moi importante, está en moitas iniciativas empresariais da cidade. Como decía, acabou sendo unha gran fortuna ao cambio, por diferentes referencias que temos económicas. Sabemos que, pero tamén a información que hai sobre o seu patrimonio cando o encausan, non? Por razones políticas xa na guerra civil. Ao cambio, estamos falando que tiña unha fortuna nos anos 30 do que hoxe en día sería entre 3 e 4 millóns de euros, non? El é unha persoa que se relaciona cos Fadrique, cos Curbera, con todo ese mundo empresarial de apelidos de Galancia Molengo, pero él, a diferencia deles, pues é, digamos, como decíamos, un home feito a si mesmo, non? No ámbito social, tamén, claro, unha cosa vai parella a outra, non? No ámbito social, pois é fundador do Ateneo, directivo, acaba sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que toda unha institución nesa época, é cofundador del Pueblo Gallego, un dos xornais máis importantes do primeiro do século XX, con Portera Valladares, son 10 fundadores, é o primeiro conselleiro delegado del Pueblo Gallego. Bueno, participan moitas iniciativas desde o punto de vista social importantes.
no ámbito político empeza xa moi novo tamén no republicanismo a nivel local, como decíamos antes, teniente alcalde con Gregorio Espino do 23 ao 26, pero ele realmente é o motor dese goberno. Gregorio Espino máis unha figura institucional, pero está sempre, digamos, en primeira línea a nivel mediático, que está sempre no xornal defendéndose dos ataques da oposición, etc. E logo incluso xa nos anos 30, cando chega a República, aparecen moitos actos cos galeguistas, cos agraristas, en actos con Otero Pedrallo, en actos con Alexandre Bóveda, con Castelán, con Benedito Fernández, participando neses actos que celebraban en Vigo con motivo do 25 de xullo. E tamén aparece intervindo prácticamente como representante de Izquierda Republicana, e o presidente provincial de Izquierda Republicana, o partido de Azaña, durante toda a República. E como decíamos antes, no 36 acaba sendo elixido ademais deputado nas Cortes, non? En febreiro do 36. Bueno, por tanto, como vedes, era un personaxe moi relevante no ano 36 xa, con toda esa trayectoria. Era un industrial desa burguesía con ideas progresistas avanzadas, preocupado polo ben común, defensores dun sistema económico que fora xusto, ¿no? E un capitalismo pois que tivera en conta as persoas máis desfavorecidas. Entón, era unha persona con moita sensibilidade nese aspecto, e cando ele sai diputado el mesmo di, non? Para ele iso é como un símbolo sagrado, é un símbolo sagrado, porque ele está xente deses políticos daquela época que non ten que ver coa cultura que temos hoxe en día da política, que consideraban, pois iso, xercer un cargo público xa como algo honorífico, non? Casi como resultado final de toda unha trayectoria vital, donde consideran que a través da política tamén poden devolver a sociedade parte do que a sociedade lles deu a eles nos seus éxitos empresariais, non? Entón, bueno, el ano 36, como digo, xa está, digamos, na cúspide de toda esa trayectoria vital, e ser deputado é como colofón, non? E chegamos a xuño do ano 36, referendo do Estatuto de Autonomía. El ven a Galicia a votar dese referendo, 28 de xuño, e aí chega o punto onde empeza xa realmente o libro. O libro de feito empeza o 17 de xullo, cando ele está con moitos outros persoeiros coñecidos da política galega, alcaldes de cidades, presidentes de diputacións, deputados. Está presentando o Estatuto de Autonomía, que se aprobou no referendo, entregando ese texto ao presidente das Cortes e tamén ao presidente da República, Azaña, porque todo o presidente das Cortes tiran unhas imaxes que aparecían no vídeo, que era xusto a noite na que se produce o golpe de Estado, non? Ele, evidentemente, tão importante a efectos de cando empeza a ler o libro, entender non só quen era Viana no ano 36, sino o que pudo supoñer para él o golpe de Estado e todo o que ven despois, non? Partindo de toda esa trayectoria e tal. É o último que podía pensar cando marcha de Vigo para Madrid para entregar o Estatuto, e que nunca máis iba a volver a súa casa, ao seu fogar, que nunca máis iba a volver a súa cidade, ao seu pobo natal, que era Pontareas, que nunca máis iba a volver a ver a moitísimos dos seus parentes, dos seus familiares, dos seus amigos, dos seus compañeiros, tantos de partido, de actividades empresariais, da vida social de Vigo. O último que pode pensar é que nas semanas seguintes moitos iban a morrer, asasinados. Algúns dos seus sobrinhos, un dos seus sobrinhos é torturado e asesinado en Pontareas, o outro morre na guerra como tenente médico, porque era médico pero se alista ao exército e acaba morrendo, que son eses nenos orfos que quedan logo baixo a súa tutela. O último que podía imaginar era pues, todo ese drama que xurde a partir dese momento, non? Bueno, durante a guerra pues, está aí o exercendo as responsabilidades como deputado, incluso nomean conselleiro do Banco de Crédito Industrial, participa en moitos movimentos dos galegos, Solidaridade Antifeixista Galega. Está aí hasta o último día, digamos, participando en todas as sesións de cortes que se celebran en Madrid, Valencia, en Cataluña, incluso a última de Figueres, que é a máis dramática xa, nos Sotos do Castelo, xa con bombardeos, donde só hai 50 e pico deputados, nos casi 500 que tiñan as cortes. Ele é un deles, os que está aí, ao pé do cañón, ata o último momento, e xa, pues, a partir dos primeiros días de febreiro, se desmorona todo, e fuxe con os 500.000 refugiados, máis os dirigentes políticos e do goberno, para Francia, non? Unha vez que pasa a Francia,
tamén nos podemos facer a pregunta, non, de que necesidade tiña el de quedarse en Francia, porque podía perfectamente marcharse para México, onde xa tiña algúns outros sobrinhos que se exiliaran, tiña capacidade económica para refacer a súa vida, intentar volver, digamos, a estar coa súa muller, pero ele decide quedarse en Francia porque, entre outras cosas, Negrín e o que goberna a República lle asignan unha función que é xefe da sección de emigración dun servizo que se constitui en abril do 39, que é o Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles, non? Aquí é unha cuestión moi importante que eu creo que no libro se pon de relevo, que é algo do que non se soe falar, non se te escoitado, que é a acción meritoria que ten o goberno da República no exilio. É dicir, que un goberno derrotado, é dicir, bueno, di Negrín moi ben nunha carta como Soletafal, como un goberno derrotado é capaz, pola previsión que tiveron de sacar patrimonio e fondos, non, con antelación, é capaz de montar unha estructura noutro estado, un goberno que non está recoñecido porque xa cando se constitúe en sede, que é xusto o día que acaba a guerra, o 1 de abril, xa 2 meses antes o goberno francés xa recoñecera o goberno de Franco, e xa tiña acordos con o goberno de Franco para recuperar todo ese patrimonio e todos eses fondos, e constitúen toda unha estructura para atender a 500.000 persoas, para darlle subsidios, para atenderlos nesas praias onde había praias con 90.000, 60.000 refugiados, sin máis que unhas alambradas e pouco máis, non? Que tamén é algo moi descoñecido de exilio. A xente pensa, bueno, se exiliaron, conseguiron salvar a vida. Non, para moitos ainda foi peor o que tiveron que vivir despois que o que estaban vivindo durante a guerra, non? Moitos morreron neses campos de refugiados. Bueno, ese servizo presta atención sanitaria, roupas, alimentación, hai que atender os nenos, hai unha dispersión, os homes os meten neses campos refugiados, os vellos, as mulleres, os nenos os dispersan por toda Francia, moitos perdense o rastro entre sí, hai que intentar reunificar, localizar as familias, atención aos mutilados de guerra, con espazos alugados, castelos, albergues específicos para poder, e se monta todo un tinglado impresionante, donde a vez teñen que traballar sin contas bancarias, a nomes deles, sin personalidade xurídica recoñecida, co apoio dos mexicanos en certa medida, con unha certa tolerancia dos franceses. É impresionante que tiveran a capacidade de facer todo iso, non? Vienen de quedarse para axudar nesa situación, porque consideran que toda a xente que estuvo loitando que a República non poden deixalos tirados de calquera maneira e marcharse a refacer a súa vida de forma, digamos, egoísta, non? Bueno, asume esa función na sección máis importante, que é a de evacuación a través de expedicións colectivas, que é organizar barcos, viaxes para sacar a miles de refugiados. E durante o ano 39 ele é quen organiza, digamos, máis directamente, evidentemente, con máis persoal, traballadores, Pastor Candeira, que era de Ponteareas, que é o seu lugar teniente que está aí tamén, que tamén merecería un reconhecemento. Ao final, estas figuras da casa acaban opacando a outras tamén moi meritorias, non? E organiza viaxes tan míticas como os que comentaba antes David, como o Ipanema, o Sinaia, o México, o Winnipeg, donde Viana está, outro personaxe que está a carón del, archicoñecido, con Pablo Neruda no porto de Burdeos, os dous organizando a viaxe de 2.000 refugiados a Chile. E bueno, durante todo o ano 19 organizan muchísimas viaxes nas que salen miles e miles de refugiados. Xa a finales do 39 o designa xa director xeral de todo o servicio, e se fai cargo no momento máis complicado, porque xusto non se fai cargo é cando xa empezou a Guerra Mundial e os franceses xa toman outra postura de menos tolerancia co que se está facendo, porque a vez creen que teñen relacións con a Unión Soviética, e entón hai intervencións policiais das oficinas, detencións, se abre unha causa judicial, teñen que estar declarado continuamente no xulgado, investigados, a ver de onde proveñen eses fondos, cal é a súa actividade. Bueno, xa se lle complica todo, teñen que xa estar nunha sorte de clandestinidade para seguir dando subsidios, seguir atendendo aos refugiados que todavía siguen moitos nos campos de refugiados, siguen organizando viaxes a pesar da dificultade da Guerra Mundial, que dificultan moitos as viaxes. Hai países que xa non queren acudir refugiados por problemas co seu mercado laboral, teñen que negociar coas embaixadas de moitos países, República Dominicana, Argentina, México, para intentar retomar esas viaxes. Bueno, e así chegamos o ano, así, o ano 40, o mes de maio, cando entramos alemães en Francia, xuño se aproxima xa a París. Importantemente destacar que, ademais de estar ao frente do SERE, esa relevancia que teña o seu papel ali fai que as organizacións galegas que hai noutros países que queren tamén sacar os seus familiares, os seus coñecidos, ou localizalos, recobren a Viana, que se convirte no representante de organizacións como as sociedades
Hispanas Confederadas de Nova York, o a Federación Galega de Sociedades, a Federación de Sociedades Galegas en Bos Aires, que recurren a él para enviarlle cartos e dicir, hai que localizar a este refugiado, pagarlle a pasaxe, pagarlle a manutención no porto de embarque, e él se encarga, pues, de organizar tamén a saída de moitos refugiados por outras vías a través de barcos, digamos, de liña regular, non só o que eran os que se organizan de forma colectiva. De feito, a suma que temos contrastada, seguro que son máis, porque hai moitos en liñas regulares que non temos constancia, son 17.000 as persoas que saen neses barcos, ¿no? Tanto de liñas regulares como de expedicións colectivas. E cando chegamos xa a xuño do 40, que chegan os nazis a París, aí tamén nos podemos preguntar, bueno, e por que non marcha, non? Porque xa aí poucas opcións máis iba a ter de seguir axudando, aí xa é o sálvese quen poida. De feito, pues, Negrín e os dirigentes do goberno, Casares Quiroga, que tamén estaba con eles aí, o ministro de Facenda, Méndez Aspe, todos eles escapan tamén a Burdeos, Viana está en Burdeos, é que lles organiza o aloxamento a eses dirigentes. Neses días ainda fletan un barco en plenos bombardeos dos alemáns xa sobre Burdeos, sacan o último barco con 500 pasajeros, marchan moito persoal do SER, el non marcha nese barco. Nese mesmo día seguinte, Negrín e 15 máis marchan con identidade falsa, un barco carboeiro grego nas adegas, bueno, toda unha aventura tamén, e el non marcha tampouco, se queda. Eu ao principio non sabía por qué, non quería imaginar, ata que atopo que se publica un libro que é a correspondencia toda de o embaixador de México nesas datas, en París, donde aparecen cartas de Alejandro Viana e donde lle conta que decidiu quedarse en Burdeos porque consideraba que a súa obriga era continuar axudando os refugiados. En fin, aplica a máxima de que o capitán é o último e abandonar o barco, non? E decide quedarse ali a sabendas de que probablemente se vai complicar a vida e pouco máis vai poder facer, como así acontece, non? Quedes ali e empezan xa os secuestros os poucos días de compañes, moitos coñecidos que sabedes que os secuestran, os entregan a Franco e os fusilan. E él tamén é víctima dun intento de secuestro que está tan perfectamente documentado, se explica no libro por parte da Falange e da Gestapo, pero como continúa a confidencia, marchan esta noite, ellos que viven con él nese piso se esconden e consiguen eludir ese intento de secuestro. Se ten que esconder durante moitos meses, cruzar Francia de punta de oeste a leste, 500 kilómetros, para esconderse a espera de ver como se vai aclarando a situación, e logo, un pouco a través dos mexicanos e de Portela Valladares, consigue bastante meses despois ser incluído nun un barco que van xudeos, xente de outros países e 200 republicanos españoles, a maioría vascos. Consigue embarcar nunha viaxe que teóricamente en 15 días os tiña que levar a Bos Aires para rematar xa con todo este drama, non? Bueno, ao final esa viaxe se acaba convertindo nunha nova odisea donde os 15 días son ao final casi un ano, non? Donde quedan bloqueados en África, en Senegal, en Dakar, non poden sair, se quedan vivindo no barco durante 5 meses, e donde él volve a ter a oportunidade, ao final sí que o feito de quedarse serviu para axudar a alguén, porque volve a ter a oportunidade de axudar os que van no barco, os 200 republicanos, repartindo 100.000 francos entre eles, que se pregunta naquela época que non había a tecnoloxía que hai hoxe en día, como conseguiron Negrín, Portela Valladares, facerlle chegar ese dinheiro que estaba nun trus que dixía en suizo, facerlle chegar a Senegal a Dakar cando está dentro un barco 100.000 francos para repartirlos dos pasaxeros para que teñan como sobrevivir, non? Eso sí que son puntos escuros que ainda non se saben moi ben e quedan aí para a imaginación do lector, non? E logo, despois de ese periplo, bueno, chegan a Casablanca, volven a ter de novo a incertidumbre se van a devolver a España ou non, están nun campo de concentración durante un par de semanas en condicións infrahumanas. Ao final, bueno, libéranos, pero volven a estar varios meses en Casablanca porque tiven como facemos para escapar de aquí, non? Facendo xestións innumerables cos mexicanos, coa Jare de Prieto en México, hasta que ao final consiguen cun barco tamén fletado polos xudeos, por unha organización de axuda aos xudeos que vende Portugal, os recollan Casablanca e os leva por fin ata México e cheguen a Veracruz en novembro do ano 41. Logo el en México refai a súa vida, monta outra vez un negocio, compra unha farmacia que é un negocio moi próspero,
e sigue na actividade política. Pouca cousa se conta xa aquí porque non é necesario, pero ten moita actividade política ainda ata o 52 que morre. Xa unha actividade máis ben triste porque xa toda a división do exilio, enfrentamento, a perda da esperanza xa de voltar a súa terra, cando xa a comunidade internacional pois acaba dándolle esas costas e acaba reconhecendo a Franco, non? Bueno, ao final, como vedes, bueno, parece que fixen spoiler do libro, pero hai moitas cosas que non contei que están aí, non é pensar que xa non vou a ler o que total xa está todo contado, non? Realmente o libro que pone manifesto de unha maneira é esa anomalía da democracia española, non? Do tránsito da dictadura a democracia, vendo que foi Viana, decir, que non se saiba ni siquiera para a xente que está máis ou menos empapada no tema. Xa non falamos da poboación en xeral, pero a xente que lle interesa estas cousas e que se preocupa por saber e como é posible que non se coñecera ni se sobra nada deste home, non? Hai que, bueno, no libro que se pon así de forma un pouco comercial, non? O Sidner galego, non? Que fan reportaxes últimamente na prensa a raíz da presentación do libro, pois se utiliza moito iso para de unha forma así coloquial e simbólica entender, non? De quen estamos falando, non? Pois un amigo historiador dicía, bueno, en realidad eso non é correcto, non é o Sidner galego, en realidad Sidner sería o Alejandro Viana alemán, por razóns xa cronolóxicas, incluso porque, bueno, se comparamos os méritos, pois tamén estarían aí, non? Entón, vemos como en Portugal pois está o Sidner portugués, Aiste de Sousa, en México o Sidner mexicano, Gilberto Bosques, que ten moito trato con él tamén en todas esas peripecias, que teñen un recoñecemento cando eran, sin quitarlle ningún mérito obviamente, pero bueno, eran diplomáticos, actuaban baixo unha certa protección dos seus estados cando deciden axudar a sair xudeos de Francia, etc. ¿no? Bueno, Alejandro Viana, pues aquí, como tantos outros, pues eso, un asunto descoñecido que si sae a luz como dixen ao principio, por pura casualidade. Se o meu avó non falaba de cando seu tío Alejandro e a mí non se me dera un día por pensar no tema e será republicano e escarbar un pouco, pois isto non teria saído nunca a luz, seguramente ningún investigador se lle daría por rescatar toda a vida de Alejandro Viana, non? Entón é realmente unha demostración de que ainda quedan moitísimos por facer, que é sorprendente que a estas alturas se siga discutindo cada vez que se fala de memoria histórica, ainda haxa discusión se procede, non procede, se é feliz xa 50 anos despois, non? Con esa asignatura pendente. Creo que este libro mete un pouco dedo na chaga no sentido de que é sorprendente, non? Que estemos nesta situación a día de hoxe, non? Bueno, eu igual que dixen ao principio que tamén facer o traballo foi como a historia de Alejandro Viana, presentado, dar a coñecer en actos como de hoxe e que a xente ademais o lea, pois me reforza máis esa percepción, porque a mí vexo que hai moita máis xente que me está axudando a resucitarme, non? Entón, pois nada, damos as grazas por vir hoxe aquí e nada, quedo a vosa disposición por si queredes preguntar alguna cuestión e máis nada, moitas grazas. Só dúas cousas porque me parece que son importantes e por eso che falaba do importante que é a primeira parte da biografía del para entender a segunda parte, non? Unha das grandes preocupacións que ten Negrín cando van ao exilio é a xestión deses fondos e é unha das cousas que ele é obsesivo con esa cuestión. Entón nomea unha persona de confianza que é Aspe, que é o ministro de Facenda, para que controle absolutamente, ten orden de que non haxa un desmande nos fondos e Aspe selecciona a persoa da súa total confianza por a súa fiabilidade, digamos, e sobre todo que foran capaces de absterse das presións dos partidos políticos, porque hai que darse conta que o SEDE ao final tiña un órgano de gestión que estaba formado por as organizacións políticas, que estaban as da CNT, sindicales, estaba Federica Monseni, hasta, bueno, estaba, vale. E é a maneira como Viana chega aí, quer decir, porque se busca personas de unha fiabilidade e, vamos, porque as presións eran moitísimas de todo o lado. E que Viana, el chega aí, se explica no libro, porque era íntimo amigo do Osorio Tafal. Era tan íntimo amigo que Viana era padriño dunha filla, unha filla que ainda vive, do Osorio Tafal. Entón, teño unha amizade, e
E durante a guerra Osorio Tafall é nomeado comisario xeral dos exércitos cando Negrín colla presidencia e claro, Osorio Tafall o que fai na estrutura do que depende del é meter a xente de súa confianza. Pois hoy mete moitos galegos, está Alejandro Otero, está Alejandro Viana, está perdón? O colega de Pontevedra, sí, Pastor Caldeira, están todos galegos que ao final están todos xuntos na subsecretaría de armamento, está tamén Echeverría, están todos de Pontevedra, de Vigo, de algúns de Vila García, son todos xente da súa confianza, de izquierda republicana basicamente, algún socialista como Alejandro Otero, e ese grupo que está aí, unha parte importante. Aí tamén está Fernández Vega, que é un médico que era de Ponteareas, que foi secuestrado e entregado a Franco tamén e fusilado, que ese sí que ten unha rúa en Ponteareas, ¿no? Porque ese sí que se sabía da historia. Entonces, cando cruzan para Francia, hai algúns que empezan a marchar, normalmente van marchando tal, pero moitos configuran Luciano Vidán, que era o secretario dos Seminarios de Estudos Galegos, acaban tamén entrando aí porque Osorio Tafall é designado director xeral do SEDE por parte de Negrín e de Zaspe. Entón, que fai Osorio Tafall? Volve a contar con novas persoas con as que contaba durante a guerra. É certo que Viana, porque xa era así e o coñecían ben, Osorio Tafall, por exemplo, por ter a Valladares o coñecían muitísimo tamén, e xa o coñecían da etapa anterior 36. Viana tiña fama de ser un tío que a veces incluso criticaban que era como duro, un pouco que sin embargo tamén teña moito sentimento, que se mira moitas veces moitas cosas que comenta aí, pero era moi rígido, moi de principios moi inquebrantables, tanto así que en un momento admite que está en desacordo con cosas da picaresca política e tal, e bueno, se mira que como se fai a selección para algúns barcos. Sí, entón é moi crítico e tal, e un tío de uns principios inquebrantables, non? Entón, claro, efectivamente, o manexo dos cartos e tal, con persoas así daban unha certa garantía, porque senón era susceptible moi facilmente de que fora un desmadre, non? E a segunda cousa é que cando él organiza o último viaxe ao SEDE xa non existe. Quer dicir, sí, está desmontado. Sí. Claro. A entrada dos alemáns, digamos, o armisticio con Vichy e a presión do goberno español a través do embaixador de Querica, que é o embaixador de Franco en París, e hai toda unha rede de, digamos, de espías, de xentes secretos do goberno español, en algúns deles non tan evidentes como os que estaban vencellados a Liga Catalana, por exemplo, que actuaron nesa historia, e, bueno, pois, él, a pesar deso, xa non existía a cobertura dos mexicanos, porque o SEDE se creou baixo a su tutela, a supervisión, digamos, o amparo da Embaixada de México en París. Bueno, pues, a pesar de non existir o SEDE, xa non existía cobertura política, xa non existía, digamos, fondos organizados de ningún tipo. O milagroso é como eles consiguen contratar un barco, consiguen o embarque para esas personas, consiguen, digamos, o permiso dos ingleses para poder navegar, porque naquelas, unha das formas que tiñen os barcos para cruzar o Atlántico era que tiñan que ter o permiso do servicio inglés para poder, o sea, era unha cantidad de negociacións de quen pagaba os pasaxes, quen contrataba os barcos, onde se contrataban os barcos, toda unha cantidad de negociacións que solamente unha cabeza, digamos, como a del, metido no mundo empresarial e coñecendo, digamos, o mundo financiero, como funcionaban as relacións bancarias e toda esa historia, era posible organizar ese tipo de viaxes. A xente pensa que era chegar, contratar un barco, bueno. Hai unha cousa aí xusto nese momento que a mí me sorprende tamén, me quedo alucinado, que cando o presidente do Banco Agrícola Español chega ás oficinas do SEDE, eles estaban entregando 25 francos a todos os pasaxeros que iban a embarcar un día despois, 2 días despois, nese último barco. E cando chega, el colle lle di, claro, mira que chega coa muller embarazada e tal, e entón, claro, pues mira, bueno, incluso ele fala de que un magistrado do Tribunal Supremo estaba dormindo nun palleiro, nunha estación de tren, nos hangares, era unha cousa, ele xa non sabese quen poida, e porque xente importante como o magistrado do Tribunal Supremo en Francia, pues podía estar vivindo en condicións máis precarias, pero xa era unha situación caótica, non? E vai a ler a miña serie e di que Viana lle di
tome usted este alojamento que tiña reservado para Méndez Aspe, Viana tiña reservado para o ministro que viña con Negrín de Tours, que viñan en coche para embarcar uns días despois para Londres, para Inglaterra, e tome usted o tal que aí non lle vai faltar alojamento, e dá alojamento, pásese usted por aquí mañá, e o día seguinte cando se pasa lle di, ten aquí xa os visados tal da Embaixada de México, xa ten aquí as pasaxes, e todo gratis, además, todo xa resolto, que de feito ao final non embarca, este home decide ao final quedarse en terra, non? E explica como había que marcha o barco, que case o torpedeo ali, con o bombardeo e tal. E claro, a mí non me sorprendeu, pero como en 24 horas, que excepcións tiña ali, en plena xa bombardeos, como o propio embaixador mexicano explica que cando sale o barco de Negrín, que sale un día despois deste outro, hai bombardeos, morren 200 e pico persoas que estaban sacando tropas polacas e belgas para evacuarlas para Inglaterra, así a desesperada, e había bombardeos dos alemáns, e como consigue os visados, os pasaportes para estos señores, unhas pasaxes, cando se supoña que había listas xa máis pechadas. Non consigue mover os cartos, é increíble, porque cando embarcan en Burdeos para África, cando embarcan para África, en Marsella, para o último momento, están 48 horas registrando o barco entre a Gestapo e a Policía Española, un curso que chamaba o policía español Urraca, eso, que é o que é unha cousa obsesiva, e desvalijan, sacan todas as joyas das maletas, levanlle todo, e el consigue pasar os cartos. O sea, porque despois, claro, en Dakar hai que pagar a comida. Como se consigue pagar a comida en Dakar? Como se consigue levar de Dakar a Casablanca? Pagando, evidentemente. Hai cosas sorprendentes que non se explican moi ben, ainda que temos as nosas teses, e é que fora un intento de secuestro en Burdeos. El di que recibe unha confidencia, non sabemos que ya deu, pero evidentemente era certa, porque toda esa noite se esconden, vivían todos nun piso, eran 6 que vivían nun piso, se esconden todos en diferentes hotéis esa noite, e o día seguinte mandan unha muller que vivía con eles, que non era significada políticamente, a ver que pasou, e a deteñen a elas, e a teñen encarcelada durante un mes e pico, logo lle deixan en liberdade provisional e se acaban reencontrando de novo, os tíos están escondidos, e narra todo iso, non? Pero o sorprendente é que, sendo buscado, intento de secuestro, logo forma parte das listas de extradición que pide Franco cando xa estaba o colaboracionista de Petén, piden a extradición en concreto do persoal que ainda sigan no sede, en frente que é moi pouco, que é el, Candeira e poucos máis, e o sorprendente é que cando embarcan, na lista de embarques ele está, pero non o detectan cando era un buscado, se intentaron secuestrar e estaba... De feito, hai outros que sí, que os obligan a baixar e os deteñen, e logo os soltan, pero non poden ao final embarcar, non? Que os clérigo e máis. E non o detectan, a nosa tese, ou a miña tese, é que ele aparece na listaxe, aparece como Alejandro Esperón, non aparece como Alejandro Viana, Esperón era o segundo apelido, e aparece como industrial, Alejandro Esperón, industrial. E que pasaba desapercibido, porque é bastante sorprendente que estando buscado, tendo sido víctima dun intento de secuestro, pero querían deter, porque fora o director xeral do sede que manexara muitísimos fondos, non? Que non o collera, non? Buscaban os fondos, claro. Sí, a sesión era recuperar os fondos, claro. Unha historia de película, só falta que depois do libro para a película. Bueno, pois nada, pois moitas grazas por vir hoxe aquí, moitas grazas.